o noso traballo é totalmente artesanal, collido á man, e a mí encanta o meu traballo, pero claro, é bastante durillo. Temos moitas enfermedades profesionales derivadas do tempo, porque estamos ao aire libre. Nós somos as primeiras da cadena que estamos collendo un produto e ao final gana todo mundo menos nós. No marisqueo a pé, pois, despender máis da maré. En embarcación, pois, vamos todos os días. A veces salimos para o mar con non tan mal tempo, pero non sabes como se vai a poñer. Entón, se despois se pon moi mal tempo a Riazas, hai días que incluso a vida para ir a traballar. Normalmente todas padecemos de artrosis, lumbalgias, tendinitis, a cervical, polas humidades, temos cistitis. Depende as épocas ou ano, non sempre o soldo é igual, claro, somos autónomas, os ves a traballar, e mañán igual non. A xente que vive do mar quere comer produto do noso mar. Como nunha patata miramos unha etiqueta de onde ven a patata, por que non miramos no pescado e no marisco?